Vai ser uns produtos aquí todos do mercado de abastos, frescos, e intentar darlle como unha volta, pero dun xeito tradicional e intentando facer o que sei, sin, con humildade. Penso que podemos aportar, pois temos platos, por exemplo, falo no meu aspecto dos platos, pois podemos aportar, por exemplo, platos que non hai en ningún sitio, sobre todo nos métodos de cocción, penso que van sorprender os platos que temos. O local está moi, moi ben decorado, foi un gran traballo por parte de Manuel, que ten moi bo gusto, e espero que lle guste aos comensales.